Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu guíote. Comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, moi ben acompañado. Como estamos? Ben. Con ganas de comezar? Home, bueno, vamos alá. Bueno, hai que facelo, non? Bueno. Veña, va, se tocamos librada. Motivadísimo. Veña, imos comezar. Noemi dixo, xa que facemos moito exercicio, pois un día hai que ir a almorzar por aí e así fomos. Pois sí, lieinos para facer o que últimamente máis me gusta no mundo. Xa me gustaba almorzar, pero agora este novo concepto... Un pequeno almorzo, que tamén se chama brancha ahora, non? Foi divertido porque cada un pediu que lle deba gana, o camarero casi volvemos tolo. Mire, non quedei para facer branche ningún, eu vou picotear ca xente, que non estamos en Piccadilly en London. Aquí estamos en Ourense e vamos picar algo por aí, A ver, é certo que é un anglicismo para referirse ao espazo que hai entre almorzar e comer como lobos. O que ven sendo para min almorzar a lo grandísimo. Eu entendo que hai días, vamos aí cas orelliñas cerca dos sombreiros, que hai días que apetecen máis que outros, É verdade. así que, bueno, polo menos hai que ser honestos. Se non apetece, non apetece. Pero cantas veces non pasou así nos entrenamientos e despois, a medida que vas aí na clase, vas collendo o ritmo e acabase con esa sensación satisfactoria, verdad? Si te guías por a pereza non vas nunca. Arriba e abaixo. Si é porque cho pido o corpo, rara vez. Rara vez. Pero unha vez que estás é unha maravilla. E por que será tamén que o corpo non o pide? Quero decir, Porque son sinais. Eu penso porque somos vagos un pouco por naturaleza. Exactamente. Somos O preguizosos. teu cerebro quere te Imos cos protexer do brazos. dolor. Por natureza. A ver, un día de frío aquí en Ourense, por exemplo, a quen lle apetece salir a correr ou algo así? Prefere estar no sofá ou quentiño? Home, que eu correr, Claro. Eu digoche unha cousa, estoume plantexando sair a correr, porque o vexo en todos os lados e digo, bueno, pois o Ahora mellor... estáse poñendo de moda, así que é verdad, Pois por eso digo, madre mía, se eu Cambiamos. fai nada decía que eu correr solo diante dun león, que senón non corría. Dicen que es el nuevo Tinder. Sí. Bueno, igual che compensa Bueno, de ir a mira. correr, Anxo. No, Mira, por eso eu corro 100 kilómetros na semana. É nada, non? Mira, si para facer deporte sirve para ligar, pois mira, tampouco está mal. Más na cintura. os gimnasios... Sí, o xinasio tamén hai que recoñecer que é un pouco zona de ligoteo de postureo, non? Pero bueno. Máis de postureo. Sí, postureo hai bastante. E de ligoteo tamén, Ir a porque ligar ao eu... gimnasio. Bueno, Por eso Edi entrenaba máis antes, agora xa está enamorado, xa non piso ao gimnasio. Tal cual, xa non fai falta. Non, teño que dicir que nunca na miña vida liguei no xinasio. Cambiamos. pero é certo que sempre ven algún... Eu digo algún... mira, te explícoche como funciona esta... No, gracias, sei. Quedache moito na máquina que a quero facer, en verdad non a queres facer. Non me digas, Sancho, que tienes deses. No. No, que va, A que min va. contaronmo. Madre mía. Xuntamos pernas. No, eu creo que aquí o Anxo ten un librillo de... Sí, vas a ter que pasar ese como librillo. entralle ¿no? unha rapaza. No. Ten para todas as situacións. Teño aí un colega que ten frases apuntadas no móvil, Sí. Non nos digas que o colega es ti. No. Cambiamos. Ti és capaz de ligar nun velorio tamén, Bueno, Que viuda. Sí, tal cual, vexo capaz, para consolar. Eu tamén ben No, bonitiña, mejor. teño aquí un ombreiro. De logo, vai a Mira fama. que ombreiro teño. Ha de estar a túa tía dicindo, vai a fama ten o meu sobrinho. De onde lle vira? Pulsos e nocellos. Bueno, que está claro que para ligotear hai que ir onde hai xente. Chámalle como Home, queiras, cambian os sitios, pero a intención e o Cambio. gusto é sempre o mismo. Ti non tes Tinder, Estrella? O Tinder, a mí eso sona má chocolatina. A chocolatina? Ai, era un Kinder, perdón. Cambiamos de pé. Bueno, Eu non me atrevo, Nunca se sabe onde está aí o... Eu non me atrevo, dame medo. É un tolo por aí calquera que Tú non tes coñece. 44.000 seguidores en Instagram, non É que- necesitas Tinder. No, teño un home en Facebook, e vou no decir, porque igual é o programa. Desde o 2020, todas as mañás damos vos días, corazón, cariño, preciosa.
e as boas noites. Esos son os homes, de verdad. Cariño, precioso. E nunca É lo lle que- contestei na vida, pero el sigue. Bueno, Veña, terminamos ca mobilidade articular, imos pasar ao quecemento, podemos seguir falando porque vimos aí Marcha. cun pouquiño de marcha. Pois eso xa eu penso que eso roza un pouquiño o acoso. Bueno, Non sei. acabas de facer aí Non lle publicidade, contesta. Non, pero non dixen quen era. Tampouco coñezo. Pero o acoso é cando dispara e siguen, non? Porque... No, non me home, se molesta. che están falando todos os días e ti non lle contestas, eu entendo que en 5 anos se non che contestaron 5 anos, e polo que se ve o biches, Di por aquí que... creo que non quere. Eso é ghosting, non? Como está? No, mí ghosting igual. sería se lle dixese bons días, algún día non lle contestara máis. No, no. Pero Cambiamos hai que de chamarlle as marcha, cousas, hemos aí ao lado. hai que chamarlle as cousas polo seu nome tamén e podemos dulcificar, pero eu penso que Que ahora Estamos aí pasámonos a un mover o pouquiño. corpiño porque hoxe temos unha sesión, xa vos digo agora, de cardio e de forza, vale? É un pouquiño movidiña. O sea, que veña estamos, de claro, problemas. activando o corpo para o que ven. Oh, Dios. veñen problema. Últimos segundiños. Xa deixe de falar, 3, 2, 1, 0. Imos alá. Ben, rematamos o quecemento e, como dixen antes, a sesión de hoxe é de cardio e de forza. E imos a facer cardio-forza usando a banqueta e unha esteira. Así que collede todo e comezamos. Correr ahora estáse poñendo de moda, sí que é o novo Tinder ou eso din, porque ao final conoces moita xente noutro ámbito que non sea de noite, que a maioría de xente pues, leva unhas copas encima e tal. É unha maneira diferente de conocer a xente, é que está mellor. Antes de comezar, xa vos digo, son exercicios de 30 segundiños, descansamos 10 e pasamos ao seguinte, de acordo? E ímolo repetir mínimo 2 veces, dependendo como vayamos de tempo, pois... Vale, entonces ímonos a aplicar, ímos a darlle aí con intensidade e o primeiro exercicio é a subida e baixada da banqueta. Imos facelo sempre ca perna dereita porque na seguinte volta vamos ca esquerda, de acordo? Entón, vamos alá, subimos e baixamos. Vixiamos que a banqueta sexa estable, vale? Que non se mova. Nos colocamos encima da esteira porque así está mellor suxeita. Eso, arriba e abaixo. Traballando ese tren inferior. Últimos segundiños. Vale. O Xoeli debe de poñer as pilas porque viña con un ánimo que lle má parte que se necesito os días. E agora imos facer fondos de tríceps, de acordo? Estrella vai no facer de outra maneira, vai no facer de frente. Nos colocamos as mans aquí na banqueta, acercamos o cu e o lombo e flexión de cóbado, extensión, de acordo? Baixo e subo. Estrella, intenta levar os cóbados preto das costelas. O baixar, vale? O baixar ou subir. Eso é. Sei no dicir, Iso é, pero non moi sei ben. se o saberei facer. Genial, genial. Traballiño específico aí de tríceps. A min faime falta. Que xa me saludan solos. Últimos segundos. Vale, moi ben. Non é moi cómoda, a verdade. Sobre todo para facer os tríceps. Porque como non ten moito ancho e é moi baixiña, non tens moito marxe para subir e baixar. Colocámonos desta posición. Vou a facer o burpee e subo a banqueta. E vou a posición de antes, de acordo? Entón, preparámonos aí. Acordamos, o burpee levamos o corpo chan, pegamos un chimpo aí e subimos a banqueta. E volvemos, non tires todo, Estrella. Este bufli... E Anxo, comeza cando queiras. Porque eu pensaba que estaba explicando. Rei. Ánimo, veña. Aí, movimento. Acercamos os pés ás mans. Si non é pegando un chimpo, pois levo unha, levo outra e arriba, cada un ao seu ritmo, de acordo? Veña, que estamos a traballar moi ben. Ai, Dios. Son exercicios movidiños. Ánimo, Estrelliña. Ole! Últimos segundos. Moi ben.
Eu son unha unidade, son así unha estrella entera, pero despois ao mellor unha perna, plin, tira para un lado, e se hai algo no camiño, pois tira con el que se le vai facer. Empecé máis tarde nos burpees porque pensaba que estaba explicando, entonces dixen, bueno, pois que explique, que eu espero aquí tumbado. Pero non, xa estaba facendo exercicio. Pernas semiflexionadas, colocamos as mans atrás e o que imos facer é levar os pés xuntos a un lado e a outro, empregando aí a banqueta como altura, de acordo? Empeza cando queiras, Noemi. Estás explicando. Vamos, que xa estamos dentro deses 30 segundiños de traballo. Ai, Jesús, que me levo con eso. Veña, toco e volvo, eso é. Isto tira no abdomen, vale? Tira. Aí. E nos cuadrices tamén. Aí vai a miña banqueta. Todo, tira todo o corpo, isto é un traballo para todo o corpo. Últimos segundiños. 4, 3, 2, 1, vale. Empecé un pouco máis tarde porque estaba aí como... Vou e non vou e fun. E agora imos facer o exercicio que estaba a facer antes Estrella, que son as flexións, vale? Levamos os cóbados o máis preto posible das costelas cando baixamos. Se o podo facer cas pernas tiradas, e senón cos xonllos no chan, de acordo? Entón, imos alá, baixo, e subo. Cóbados preto das costelas. Veña, son 30 segundillos de traballo, sei que son intensos, Jolines, se son intensos. pero isto despois vale a pena. Sí? Cando nos miremos ao espello e vexamos aí o cambio... Fua, neno, vou falar coruño. Últimos segundos. Ai. Vale, relaxamos posso uns máis. segundiños. Eu eliminaba as banquetas, queimabas. Non me gustan nada. Vou a colocar a punta do pé na banqueta, dou un paso largo e o que imos facer é o agachamento búlgaro, de acordo? Imos a levar o xeonllo cara ao chan, baixo e subo. 30 segundiños. Baixamos e subimos. Que nos costa moito na banqueta? Fora da banqueta. Que ainda así tamén nos costa? Cun pau. Que nos costa co pau? Pois non o facemos. Que nos das co pau? Si solucións hai. A ver, Estrelliña, cuidado, miramos unha cousa importante. O xeonllo que está por diante non sobrepasa a punta dos pés, vale? Ai. Levamos o xeonllo que está por atrás, cara ao chan. Últimos segundos. Mima, Vale. estaba sufrindo en todas. O agachamento búlgaro só foi unha máis para sufrir, pero... Ben, podía ser mellor sin a banqueta. O escalador. Colocámonos nesta posición, brazos extendidos, e imos aí, flexionando os xeonllos cara adiante. 30 segundinhos de traballo. Hai que suar, Estou seguro que na casa están se acordando de toda a miña familia. Oh, aquí tamén. E aquí tamén, verdad? Que culpa terá a familia? Te digo eu. Se saliu torto el. Despois aí nas redes sociais, todos dicíndome que os fago moito traballar. No, nadie che di nada mal. Mima. Pero o cronómetro ese non... Vale. Non 10 vai. segundinhos de descanso, veña. A banqueta gustame moito. A banqueta obxeto para se sentar, cando tens que organizar as gavetas debaixo do armario ou algo así, gustame moito. Pero non deixe de ser un obxeto aí un pouco inestável, entonces hai que andar a modiño. Pernas semiflexionadas, colocamos as plantas dos pés e imos facer ponte de glúteos. Subimos, pés separados a anchura das cadeiras, apretamos glúteos e subimos. Veña, que este xa é un poquinho máis relaxante. Sí, Este gustame. Oh, sí, relaxantísimo. Traballiño aí da zona Estás dos moi negativa. isquios. Noemi. Estou moi cansa. Esta xa non é mi eu que coñecía eu antes, ó. Xa dicía eu que non estaba un pouco cambiada. Xa vai saindo, xa vai saindo. Está agromando de novo. O demo interior. Veña, dúas últimas. Eso é, moi ben. Arriba. Vale, descansamos 10 segundiños. Teño unha guerra cos abdominais. É que lle vou facer? Pois dá igual a modalidade que me poñas. O sea.
É algo que aborrezo totalmente. Non son dados de facer os exercicios coa banqueta. Pero bueno, Ahora tócanos subir ca esquerda, de acordo? de acordo. Da, cordo. Estamos todos? Estamos. Veña, comeza o tempo. Arriba ca esquerda, eso é. Arriba e abaixo. Veña, campións, Xa vamos máis da metade pa fora. Que as Olimpiadas. Están os veciños de abaixo que queren chamar a policía. Oepa! Pois que o fagan tamén. Últimos segundiños. 3, 2, 1... Vale. Levamos a banqueta cara ao ladiño e tócanos os fondos de tríceps, de acordo? Acordádevos, os cóbados preto das costelas. Veña, collemos, levamos o cu pegado á banqueta e subimos sen abrir moitos cóbados. Moi ben. Moi ben, Estrella, eso vixiando esa pelve. Baixa en bloque e sube en bloque. Moi ben, hasta onde chegues. Ei, iso é. Últimos segundos. 3, 2, 1... Vale, moi ben. Tócanos os burpees. Ai, que Veña, benditos burpees. Benditísimos. Estamos. Estamos. Veña, acordádemos. Vamos cara abaixo e subimos a banqueta. Comezamos. Aí, abaixo. Pés cara adiante, subimos a banqueta. E volvemos a comezar. Veña, 30 segundiños. E de descanso. Ai. Moi ben, Noemi, moi ben, Anxo. Cada un ao seu ritmo na vosa casa. Sen presa, pero sen pausa. Vamos ca última. Vale. Xa foi, xa última. Ti xa acabaste, non? Ben, levamos a banqueta cara adiante e tócanos ora o de tocar cos talóns a un lado e ao outro. Apoiamos o cu, as mans atrás, pernas semiflexionadas, os pés xuntiños. Collemos, xuntamos pés, Estrella, pernas semiflexionadas e imos a un lado e outro. Aí, notando aí o traballiño na zona do core. Se nos costa moito así, apoio e cambio, vale? Cada un o seu ritmo, aplicando intensidade que vexa conveniente. Ui. Veña, pouquiño máis. 3, 2, 1, vale. Collemos o banquiño A flexión, non? e tocan flexión. Sí, mira como sabes ti, Tiñas ganas delas, Sí, moitas. Gustañe moito. Veña, sempre os cóbados preto das costelas, de acordo? Estiramos as pernas, se non podemos estirar as pernas, xonllos no chan e imos aló. Baixamos, acercamos o peito e separamos. Iso é os cóbados que non se abran, vale? Cerquiña, cerquiña do corpo. Estamos a facer un moi bo traballo de peito, tríceps e ombreiro neste exercicio. Última. Vale, relaxamos uns segundiños atrás porque veñen os agachamentos búlgaros. ¡Ánimo! Estamos acá. Tes ganas de tirarme a banqueta a cabeza, non? Veña, arriba. E facémolo ca perna contraria que fixemos antes. Eu, a verdade, que xa ni me acordo... A esquerda atrás. A esquerda atrás, vale? Ai, Dios santo Jesús. Colocamos a punta do pé. Recordade, o xeonllo que non sobrepasa a punta do pé. Acerco o xeonllo que está atrás, o chan. Antes non a fixemos con esa perna. Non, non. É que a miña ti vas peor é sempre ao esta. revés, Anxo.
E se a fixemos, pois queda doble. Claro. No que despois Quedes andas un pouco coxeando. descompensada. Despois hai que facer dúas das outras. Veña, está a chegar un pouquiño, Xa imos notando. Mima, Bueno, eu vou ben que xa non me fai falta o pau. Así me gusta, Estrella. Ai, non sei se falaría demais. Nos concentramos. 3, 2, 1. Vale. Veña, imos agora co escalador. Estamos a acabar. Ánimo, Estamos a facer moi ben. Prometida, non? Mira, eu tamén estou suando e non me queixo. E non me queda... É o que toca. Colocámonos. Brazos estirados, pernas estiradas e imos aí, acercando xeonllo, cada un ao seu ritmo. Moi ben ese ritmo, esa intensidade. Pensade que xa estamos a rematar. Todo esforzo ten a súa recompensa. Seguimos. Que se acabe pronto. 3, 2, 1. Vale. Veña, quédanos meter os pés encima da banqueta e levantar ese cuiño. Ai! Cuiño, cuiño. Como diría Shin-chan, verdad? Sí. Vale, colocamos as plantas dos pés separados a anchura das cadeiras, brazos tendidos ao longo do corpo, collemos aire e subo. Chuchua, chuchua. Ai, A min pareceme que esta segunda volta pasou máis rápida que a primeira, sí, eso é certo. Bueno, non sei se estou subindo siquera o cu. Apretamos glúteos, envigo cara adentro cada vez que subo. Últimos segundiños. 3, 2, 1. E imos ca última, arriba. Perfecto. Deixamos o banquiño ao lado. Pasamos os estiramientos. Moi bo traballo, de verdad, Esta clase foi intensa, pero a mí gustoume este tipo de clases que son así movidiñas. A nós tamén, Edi, a nós tamén. vos tamén? Sí. Eu faloche despois. Veña, que despois agradecédelo. Sí, moitísimo. Eu sí. Cando vos vedes máis lixeiros, todo eso, non vos acordades de min, solo vos acordades para o malo, non? Ai, Que Estrella, ti cando vestes máis lixeira non te acordas de min para ben? Sí, Claro bueno, que sí. como unha pluma estou eu flotando. Veña, agarramos a perna esquerda, levamos a cara ao lado dereito. ai. Aguantamos uns segundiños. Cambiamos de lado. Moi ben. Despaciño. Colocámonos de pé. Non podemos quedar así. Non. Está rica. Ai. Jesus Christ. Imos a tirar aí do cóbado cara abaixo. Esta clase fai por 3, Sí, sí. Eu é das que máis suden, teño que dicir, Sí. Cambiamos de brazo. Últimos segundiños aquí. Acercamos ahora o brazo cara a nós. Estiramos os ombreiros. Cara ao outro. E xa para rematar, separamos pernas, collemos aí de arriba, soltamos dende a cintura, xuntamos máis a un lado, cara a outro. Voltamos cara ao centro, subimos pouquiño a pouco. Moitísimas gracias por estar un día máis aí con nós en Pulso Activo. Fantástico traballo, fixéchelos moi ben.
Recorda manter o corpo en movimento en que sexa un chisquiño cada día, porque o corpo agradeceu. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantede o pulso activo. Moi ben, bo traballo.